Funciona? Se escucha? Sí. Pois nós da historia da Coruña falamos, puxemos varios enlaces, falamos da Torre de Hércules, puxemos un vídeo do Castelo de San Antón, despois do Deportivo con varios enlaces, algún vídeo, etc. Da Sinfónica de Galicia, Del Pato, do Tuning da Coruña, do estadio de Riazor e do himno do Deportivo. Despois que nos meteron por aquí a historia do pato e do paté, non sei que é isto, pero bueno, as festas na cidade no San Xoán, e despois o escudo da Coruña, ao final un resumen de todo os seus monumentos, educación e cultura, Casa das Ciencias, Casa del Hombre, etc. Despois, en Novas, os nosos amigos Eric e Patos como primeiro vídeo Manolo, que non sei que ten que ver de Novas, pero bueno, a rehabilitación das 20 plazas da Coruña, da cidade, os reis de España que visitaron a Coruña no seu 8º centenario, a noticia que saliu esta semana da calidade das playas en Galicia, que perdemos 18 playas con bandeira azul, pero seguimos sendo líder europeo. O PP dice que el gobierno local dirige 2 medios alcaldes. Despois Omar Bravo, o novo fichaxe do Deportivo, outra vez Manolo o do Bombo, Franco. Calla Franco. Que máis? Varios vídeos da ola de 20 metros da Coruña, o resultado das olas, que non, algo dramático. Hai imagen da protesta de onte no Hospital Modelo. No curandeiro. E despois un home que encontrase en coma tras sufrir